todo o mundo axudaba a todo o mundo. É dicir, se iba a chover, o pueblo inteiro iba a axudar. Despois ver como se metía a erva, pois primeiro facíanse o que aquí chaman marrotos, que chamanlle por aí en outros lugares medeiros ou medas, aquí eran marrotos, por si chovía, despois recollíanse, despois levábase a barra ou a palleira, todo isto daquelo. Os nenos divertíamonos moito no brao porque eran os que pisaban a erva dentro, claro, con todo o riesgo do mundo, porque realmente unha cerilla hubiera feito de todos nosotros unha tea. Eu realmente consideraba un vaqueiro naquela época, eu chegaba, claro, eu enjaezaba a bestia que tiñamos na casa, unha yegua, entonces, claro, eu iba de aquí, pois, desde Castelo de Frades a Campa de Barreiros, levaba, gustábame ser John Wayne, non sabes? Pero ao mesmo tempo era real, porque eu estaba vivindo algo real, eu facía, podíase facer lume no monte, entonces eu facía a comida, facía que facía, o touciño, aquelas cousas, eu pasaba moi ben, claro. Entón, para min era unha libertad absoluta, porque, entre outras cousas, só che decían que máis ou menos se comía a tal hora, e o resto do día estabas libre. De pronto, un brao cheguén e todo aquilo cambiara. A roupa era distinta, a casa era distinta e había un coche na entrada, un coche novo. Os únicos que ahora mismo realmente, os que quedaron, a xente que quedou aquí, que é pouca, pode conservar un pouquiño da vida de antes, de saber como era. Pero a maior parte, como a maior parte marchou, e a maior parte viñan pois no brao, ou viñan nas Navidades, ou viñan na Semana Santa, eles contaban o que vivían ali, entonces eles xa perderon esa, é dicir, moitas costumbres, moita forma de ver incluso a terra, perderona, porque eles estaban deseando contar como lles iba ali, e os de aquí estaban deseando escuitar o que había ali, entonces non se transmitiu máis que a unhas poucas persoas. O que notamos os que, da igual que seamos de aquí ou viñamos aquí, os que estamos vinculados, o que notas é que cada vez que vestes, alegría e tristeza, todo vai ao mesmo tempo. Claro, alegría, ahora volves cando queres, porque enseguida estás aquí, estás en nada, pero ao mesmo tempo falta todo o mundo. Nos anos 50 había máis de 5.000 persoas, e agora hai 1.400, escasos. Mira a diferencia. As aldeas, Castelo de Frades, que deben vivir hoxe 5 persoas ou 6, tiña 60. O porcentaxe é ese sempre.